Conciencia, compromiso e solidariedade son os sinais de identidade da marca que hoxe estreou o Concello de Pontevedra. Chámase Responsábeis e é unha invitación á cidadanía para construir a Pontevedra do futuro. Responsábeis xurde como un reto crear unha marca que unise as persoas arredor dun valor común, non? E con esa idea de que o compromiso compartido é necesario tanto para unha boa convivencia como para avanzar nun proxecto colectivo. Un termo que define o que precisamos ser como comunidade, que fala de conciencia, que fala de compromiso, que fala de solidariedade co noso concello. Baixo o lema Responsábeis Pontevedra máis para vivir mellor, pretende dar un paso máis aló do efecto PO2 á anterior campaña do Concello. Cunha imaxe moderna e próxima busca representar o espírito que marca a folla de ruta do Goberno. Dirección na que traballar, unha inspiración para a acción e un reto colectivo de solidariedade para mellorar o presente e especialmente para mellorar o futuro, non? Pero Responsábeis tamén é unha chamada a toda a veciñanza, a todas as empresas, a todas as entidades e a todas as institucións con actividade en Pontevedra para que asuman como seus os compromisos e os pequenos esforzos que poidan supoñer ser responsábeis, non? A nova marca institucional contempla tamén un decálogo de obxectivos que van dende o coidado do planeta ata o amor pola cidade e a equidade social. Responsábeis é, polo tanto, un esforzo colectivo e solidario, pequeno ou grande, depende de cada quen, para adiantarse ao futuro, para mellorar as nosas vidas e para deixar un medio e unha sociedade mellor ás xeracións futuras, non? O reto é tan necesario como ambicioso e ilusionante, non? Só poderemos avanzar coa implicación e o compromiso de todas as persoas e de todos os axentes sociais. Para divulgar a marca entre a veciñanza, o Concello activou a páxina web pontevedra.gal/responsábeis. Nela recollese a imaxe da campaña e os seus obxectivos, así como as accións máis importantes baixo o seu paraugas.